Hoxe vamos aquí estamos en Xantar, vamos a representar un pouquiño que é, a Deputación da Coruña e a Costa da Morte e sobre todo o que máis nos concerne a nós que é o Concello de Vimianzo, o meu concello. Nada, vamos a traer un pincho irmandiño, pero un pincho irmandiño un pouquiño máis elaborado, un pincho irmandiño seguindo as bases do que é o pincho irmandiño, pero un pouquiño máis elaborado. Algo que significa moito para min, porque ten moitas connotacións, vale? Busquei facer un pincho que tuvera moitas connotacións para min. Facemos unha palmera, vale? Unha palmera de agacodium, unha palmera salada, porque Vimianzo ten historia de panaderías, de pastelerías, pero nós decidimos dar un pouquiño así un toque salado, un toque de mar, porque Vimianzo, ante que todo o mundo pense que é de interior, Vimianzo ten mar e Vimianzo sabe a mar, porque está moi influenciado polos concellos limítrofes, Laxe, Camariñas, Muxía. Entón fixemos unha tapiña que levara un pouquiño mar e terra. Despois, evidentemente, sobre todo eu, Fabián, de Carnés, non podo deixar de traer o que son os callos, a fajía. Para nós é algo moi especial, para nós é algo que ten unha connotación tamén moi especial, porque levo moitísimos anos traballando na fajía, loitando por ela. Fai uns anos declararon en interés turístico gastronómico, que menos que volver a traer aquí a Ourense outra vez máis aos nosos callos. E terminamos con algo dulce, algo moi clásico tamén, moi típico de Vimianzo, que é a bica de Vimianzo.